Estas pedras gardan historias centenarias dos viños da Ribeira Sacra. As adegas de Vilachá de Salvadur forman un conxunto etnográfico único declarado de interese cultural no ano 1984. Un pouco desconocido na Ribeira Sacra, pero pensamos que se ten que conocer porque é o único monumento que está relacionado co viño, ademais son monumentos religiosos. Entonces, estamos luchando por eso. A súa principal canle de promoción é a Feira do Viño, a única que se celebra nas propias adegas e preto dos viñedos. Teña as viñas no Eivedo e no Val do Frade. E bueno, é tradicional de toda a vida. E cosechamos o viño como sempre, vaya. É un viño ben, un viño con pouca acidez, está ben. Solemos vir, somos un grupo, solemos vir todos os anos aquí a tomar uns viños. E polo entorno que teñen, por un pouco por viños da zona e tal. Das 45 bodegas centenarias que se conservan, 9 participan na festa. 2 baixo a denominación de orixe Ribeira Sacra, da subzona Quiroga Vivei. O resto de colleiteiros fan os caldos para consumo familiar e para traelos á feira. Teño Mencía a maioría, logo Jerez e algo de Mouratón, ya soy. Que ven moita xente, desde logo, parte de fora de Andalucía, todo a ver isto aquí. E de paso, pues, compran uns tuchos de viña, proban o viño, porque son viños naturales que temos. Estamos encantados polo ambiente bonito, porque son as bodegas que, pues iso, teñen máis de 300 anos, e creo que unha cousa aquí en Galicia, pues temos que mantela, e mimala. Hai grupos que chegan no lugar logo dunha camiñada pola serra, entre viñedos que unen Quiroga e a Pobra do Brollón. Pois vimos desde Margaride, todos os anos vimos a esta festa, a Feira de Vilachá, e vimos, non sei os quilómetros que son, uns 18, si debe ser. Vimos pola serra do Freixeiro, vimos por Trasmonte, hasta chegar a Vilachá. Vimos todos os anos. Facemos o recorrido andando, volvemos andando. Vimos por as viñas e vimos aquí disfrutar do viño. E para acompañar o viño, froitos da montaña cos produtores achegan a feira. As castañas con viño sempre, iso sempre. Este ano temos chourizo con panceta e con castañas cocidas xa. Un plato cociñado, é unha especie de plato cociñado xa, listo para comer. A cerámica de Gundibós, canda a outros traballos artesáns, teñen o seu espazo reservado na Feira do Viño de Vilachá.